Días. No argumentario de hoxe do Partido Popular viña que había que decir que nos escudamos na inviolabilidade que nos proporcionan certos aforamentos para decir o que decimos. Eu digo, nos estamos a favor de que se eliminen todos ese tipo de privilexios. A ver que fan vostedes en todo. Non nos necesitamos. Creo que vostedes, os do Partido Popular, os necesitan máis que nos. Neste momento necesitan máis que nós eses privilexios aos que acollerse. E é máis, digolles máis, mire, houve moita xente que non ten aforamento e hai moita xente que non ten aforamento que dixo que o Partido Popular utilizou 1.700.000 euros en negro para facer a reforma da sede de Génova. E que seipa eu, tampouco se presentaron querelas, eh? Tamén o señor Gómez Alonso reto a que presente querelas por decir eso ou por decir que o Partido Popular está inmerso nunha morea de casos de corrupción. Tampouco creo que se querelasen conmigo tuvese ou non aforamento por decir eso, porque creo que iba a ter pouco percorrido judicial esa querela. Ben, imos a falar do gran fiasco do sector lácteo destes 5 anos do Partido Popular, que é alimentos lácteos. Fiasco e fracaso do que rápidamente o Partido Popular corre a gardar distancia. E hai que recordar a historia. No ano 2008, Leite Pascual acaba coa súa actividade na planta por falta de rentabilidade e nese momento presenta un ERE aos 71 traballadores que tiña esa planta. Un grupo de cooperativas liderado por Feiraco, a COLAC, inicia negociacións con Leite Pascual para facerse coa planta. Este grupo de cooperativas tiña unha capacidade aproximada de 400.000 toneladas de leite, aproximadamente a capacidade de procesado que ten a propia planta. Ben, unha maniobra a última hora do Partido Popular, donde o señor Romain Becarías Samuel Cuer estuve en un papel prioritario, fixo que o proxecto fose para outro grupo de cooperativas e colocaron ao frente deste proxecto que foi Alimentos Lácteos a dous dirigentes do Partido Popular, Arcadio López e Eugenio Montero. E comezou Alimentos Lácteos cun plan de negocio que non cumpría cos mínimos de profesionalidade exigibles para que se fose viable. E houve xente que naquel momento o dixo. Non tiñan nin capacidade e o plan de negocio non se fixo nin con mínimo de profesionalidade e vai subo supostos falsos precios a percibir por riba de mercado, a capacidade de leite que non atiñan estas cooperativas, ningún plan de financiamento aceitado. Ben, proxecto, ademais, tutelado polo Partido Popular de Galicia, tutelado pola Xunta de Galicia dentro do minuto 1. Sabe todo o mundo que foi tutelado polo Partido Popular. Sabe todo o mundo que vostedes colocaron a dous dos seus ao frente. Sabe todo o mundo que colocaron unhas cooperativas e afastaron a outra. Pero eso vostedes dirán que é falso e o negarán aquí unha vez máis. O que non é falso é que desde que se lle concede o primeiro préstamo de axudas públicas a este proxecto se fai en base a unhas garantías establecidas que din tres cuestións moi importantes. Primeiro, a cambio deste préstamo, a sociedade se compromete ao mantenimento de al menos 71 postos de traballo, garantizar o suministro de leite e alimentos lácteos ao precio máximo do mercado, comercializar con margen positivo e a un posto da Xunta de Galicia no Consello de Administración e a remitir cada 3 meses o estado de contas, o estado financiero e económico da sociedade. Desde xuño de 2010, estas condicións están en vigor. Polo tanto, a Xunta de Galicia coñeceu sempre de primeira man a situación económico-financeira de alimentos lácteos e actuou e tuvo voz para influir na actividade desta empresa. Ben, os resultados destes 3 anos e medio de aventura deste gran proxecto do Partido Popular para o grupo, para o lácteo galego son 20 millóns de euros de perdas, 10 millóns de axudas públicas que se perderán para sempre, concedidas non sabemos en base a que plans de viabilidade, cooperativas en estado de quebra con concurso de acreedores, débedas de 2,5 millóns de euros cos gandeiros, 79 traballadores á rúa e un golpe á confianza nos proxectos cooperativos neste país. E despois de todo isto, deste breve resumen que acabo de facer, resulta que a Alternativa Galega de Esquerdas e os grupos da oposición temos a desfachatez de pedir información. De pedir información acerca da actuación de Xes Galicia, do IGAPE e de membros da Xunta de Galicia neste proxecto. Claro,
Van 10 millóns de euros de axudas públicas ao lixo e nós non temos dereito a coñecer os expedientes polos cales se concederon estes préstamos a alimentos lácteos. É normal que nós solicitemos, señores do Partido Popular, acceso aos expedientes desta concesión de préstamos. É normal. É normal que vostedes desde hai un ano nos neguen sistemáticamente o acceso a estes expedientes. Que esconden estes expedientes? É normal que nos pidamos que se investiguen cales foron as responsabilidades políticas que hai detrás deste desastre? É algo anómalo que nos fagamos isto? Que son para vostedes as responsabilidades políticas? Existen ou son un mito? Ou é que só se dilucidan no xulgado? É normal que vostedes nos neguen explicacións porque vostedes teñen moito que esconder. Mira, o xulgado condenou a estes dous dirixentes do Partido Popular, non de Alternativa Galega de Esquerda, do Partido Popular, pola responsabilidade na xestión de alimentos lácteos. E eses mesmos concursais decían que ese non era o foro donde depurar responsabilidades políticas. E está escrito. E que hai responsabilidade destes xestores, pero tamén de que, debendo conocer esta situación, non fixeron o que debían de facer para que isto non ocorrese. É dicir, a Xunta de Galicia dio a sentencia condenatoria. E máis, cada vez vamos conocendo máis detalles desta gran estafa. Vostedes, cando estaban xa mantendo reunións casi semanais coa empresa Alimentos Lácteos, que estaban ao frente da situación, deixaron pasar o prazo no cal Leite Pascual tiña que pagar as indemnizacións de 2,5 millóns aos traballadores. Solicitouse 2 meses despois o concurso de acreedores cando rematou o prazo. É dicir, cando Alimentos Lácteos asina o contrato con Leite Pascual, nunha cláusula terceira, Leite Pascual se comprometía que se solicitaba concurso de acreedores en 3 anos, facíase cargo das indemnizacións aos traballadores da planta. E vostedes, sabendo eso, deixaron pasar o prazo. E é normal que nos preguntemos por que non se solicitou antes dese prazo o cal nos houbera aforrado 2,5 millóns de euros que se lle perdonaron a Leite Pascual. É normal ou é o ánimo da oposición de crispar o ambiente parlamentario? Vostedes teñen que dar explicacións. Non se poden agochar por máis tempo. Teñen que dar explicacións. Non poden xestionar os cartos que son de todos e de todas como si fosen seus para defender os intereses partidarios do Partido Popular. Teñen que explicarnos por que lle deron 10 millóns de euros a unha empresa que non tiña un plan de negocio diseñado mínimamente con profesionalidade. Alimentos Lácteos é un exemplo perfecto dun goberno que, por moito que quere esconder, incompetente, que non solucionou ningún problema do agro galego e que goberna baixo intereses partidistas e que non quere ni siquiera dar explicacións. E eu fago aquí un reto e unha aposta de que cando suba aquí a representante do Partido Popular que vai contestar, non vai a entrar no concreto en ningún dato, a desmentir ningún dato dos que eu di. Vai a decir unha vez máis generalidades e vai a decir que nos repetimos moito e que traemos o asunto de alimentos lácteos xa moitas veces. Pois para repetirnos tanto como a vostedes, con mi partido, con Zapatero, tiñamos que traer a todos os plenos e varias veces. E queremos que este é un asunto importante e vamos a seguir traendo, porque ao final a verdade vai acabar saindo a flote. Nada máis e moitas gracias.